A que sabe a lúa en Vilacide? Había moito tempo que os animais andaban a matinar a que sabía a lúa. Era doce ou salgada? Só querían probar un anaco pequeno. Un bo día, a pequena tartaruga decidiu subir á montaña máis alta para así poder chegar á lúa. Desde alá arriba, a lúa estaba máis preto, pero aínda así a tartaruga non puido tocala. Entón, chamou polo elefante. Se sobes ao meu lombo, poida que cheguemos onde ela. A lúa pensou que se trataba dun xogo, e conforme o elefante se achegaba, ela arredouse un pouco. Como o elefante non puido tocar a lúa, foi chamar pola xirafa. Se sobes enriba do meu lombo, ao mellor alcanzámosla. Ao ver a xirafa, a lúa subiu algo máis. E a xirafa, maila estirar e estirar o pescozo, tampouco acadou o seu propósito. E chamaron pola cebra. Se te pos enriba miña, quizá cheguemos moi peto ela. A cebra esforzouse moito e moito, pero non puido tocar a lúa. E chamou polo león. León, se sobes ao meu lombo, quizá cheguemos a ela. Tampouco esta vez conseguiron tocar a lúa. E chamaron polo raposo. Raposo, se sobes ao meu lombo, conseguiremoslo seguro. Faltaba un anaco de nada para chegar, pero a lúa comezou a esvaecerse máis e máis. E o raposo chamou polo mono. Mono, seguro que o logramos desta vez. Sube enriba miña. O mono xa podía cheirala, pero de tocala nin falalo. E chamou polo rato. Lato, sube enriba do meu lomo. Leblas como o conseguimos. A lúa viu o rato e pensou: un animal tan pequerrecho non me poderá coller. Entón o rato subiu por enriba da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león, do raposo, do mono e... Dunha dentada arrincou un anaquiño de lúa, saboreouno compracido e logo doulles un bocado a cada un. E a lúa soubólles totalmente aquilo que máis lles gusta a cada un deles. Esa noite dormiron todos moi xuntos. O peixe, que o vira todo, non entendía nada e dixo: Vaiche boa! Tanto esforzo para chegar á lúa, alá arriba no ceo. No verán que aquí abaixo na auga hai unha máis cerca.